Coñecéndoche un pouquiño máis, vale? Porque ti naciches na Coruña e contasnos que cando ti naciches teus pais xa eran algo maiores para ter fillos tendo en conta aquela época, non? Sí. E ao mellor tamén esta. Sí, sí. Porque cantos anos tiñan teus pais cando ti naceches? Meu pai tiña 54 anos, miña nai 48, meu pai era viudo, da súa anterior vida, bueno, do primer matrimonio, tiña un fillo, e despois tuvo outro fillo fora dunha relación, bueno, de solteiro, antes de casarse ca primeira muller. Entón, a diferencia de anos é moita. Cando eu nacín, xa o hermano que realmente conocín xa estaba no servicio militar. Entón, a diferencia de anos son 20 anos con el. Despois, el casouse, e ao pouco de casarse marchou para Bélgica, estuvo 52 anos alá. O cual non houve unha relación familiar. Que non eras filla única, pero casi parecía, non? Sí. E, bueno, eran outros tempos. Claro. Uns pais que todos pensaban que eran meus abuelos, casi, en vez de meus pais. E, sí, as súas cousas e as súas... Non é igual. Levei unha infancia, pois, dentro do contexto alegre e ben, non me faltou de nada, pero con moitas limitacións tamén. Como era daquela época, pero teus pais eran moi traballadores. Sí, traballadores, sí. De que traballaba teu pai? Meu pai era carpinteiro. E, aparte deso, traballou en unha fábrica na Coruña, en Industrias López, que era unha fábrica de coches de nenos, de cunas, alá na Avenida de Chile. Permíteme que che diga, porque estamos vendo unha imaxe túa con teus pais e efectivamente ratifico que ti acabas de decir, non? Que había xente que pensaban que eran teus avós. Sí. Non é que foran moi maiores, porque tiña 48 un e 54 outro, pero naquela época a xente tamén... Da forma en que vestía, forma en que vivían... Estaban máis curtidos. Máis curtidos, claro, meu pai tamén inclinaba moito polo fillo. Bueno, claro, foron moitas carencias. Non eran eses pais que ao mellor temos hoxe que queremos isto, ese que che demostran o cariño. Claro que me querían, pero á súa maneira, claro. Pero tamén eran... Eu estou pensando, vendo esa foto, que como cambiaron os tempos afortunadamente, non? Porque dis que aí tiñan 40 e pico, 50 e pico de anos. Pois mira, aí xa eran máis, porque eu aí tendría, pois mira, non che podo dicir, pero mellor uns 8 ou 9 anos. Que terían 60 anos, comparamos unha persoa de 60 anos de hoxendía cos 60 anos daquela época, e vaya cambio tan grande, non? Como cambiou. Eso foi en Pastoriza, en unha romería en Pastoriza. E que a xente traballaba duro antes, e iso todo iba no lombo e no corpo, bastante fixeron por sacarnos adiante, pero ese era o seu desgaste físico, claro, deses anos. Porque túa nai tamén traballaba. Sí, miña nai tamén traballaba. Onde, Rosa? Miña nai primeiro foi cerillera na antigua fábrica de cerillas na Coruña. Despois esa fábrica cerrou. Daballe a oportunidade de ir para Madrid, pero miña nai en ese momento estaba recién casada, como quen di. Entonces, por renunciar a eso, pois nada. E non lle quedou nada, porque a día de hoxe nin cobraba por cerillera, nin nada. Non habían a regularidade como está hoxe o servicio, bueno, o servicio social e todo, é claro. Pero tamén era moi religiosa, traballou na igrexa tamén, non? Sí, na iglesia de Santiago, da Coruña. E de que traballou aí? Pois era limpiadora, facía de sacristana, facía de todo, limpiaba portas cerradas. Pero por iso non cobraba, ou sí? Bueno... A igrexa pagaba pouco, ainda paga pouco hoxe? En negro, como se suele decir, en negro, se había unha boda, se había... Ela sempre dicía, bueno, o día de mañán, para que che valga para ti, eran aquelas cousas. Entón, ti pasabas moito tempo tamén nesa igrexa, non? Igual, sí, porque eu iba con ela, e, bueno, a iglesia de Santiago conozco todo o recuncho habido e por haber, xogaba no xardín que tiñan e todo, bueno. Me poñían na sacristía a limpiar os candelabros, os capiteles, todo, bueno, sí. E que recordos tes do cole na Coruña? Para min o cole foi moi bonito, hai que dicir. Empecé con 6 anos na grande obra da Atocha. E, bueno, estuve ali hasta que terminei o tempo de estudios. Si é certo que ao principio, por mediación de miña nai, do traballo que ela tiña,
me meteron en aquel momento en ese colegio, era medio pensionista. Que significa eso? Contanos. Era desde a mañán hasta tarde-noite. Comías ali? Comía ali. Iba únicamente a dormir a casa. E, bueno, todo eso así durante a primaria. Despois de pasar a primaria, que facíamos o ingreso, unha das profesoras, das monxas dali, lle dixeron que sí, que teña cualidades e capacidade para estudiar. Eras boa estudiante, eh? Sí, non era de matrículas de honor, non era de tal, pero sí me gustaba. Claro, para que unha mestra chamase a teus pais e lle dixese esta rapaza debería estudiar o bacharelato? Sí, así foi. Entonces, a cambio deso, pois, como non eran as persoas que dispoñían de cartos, pois miña nai traballaba ali tamén, de limpiadora. E eu, bueno, estaba ali tamén. E con eso foi o que fixen o bachiller, que en aquel entonces era o bachiller, era o que había. Claro, pero que túa nai traballaba para que ti puderas estudar. Sí, sempre me a veces o comentario dela, cando era pequena, sempre me decía é que ti estudiaches a causa do meu lombo. Sempre, bueno... Era unha chiscadela que se facía. Sí, era o que se facía. Claro. A ti gustaríache ter sido enfermeira, non? Sí. Eso foi unha cousa que quedou aí pendiente. Pero non puido ser, porque meus pais non quixeron, nin podían, e quedou así. Deronche o que puderon daquela, non? Sí, sí. Efectivamente, que é o que nos estás contando. Sí, sí, sí. Todo ese cariño e todo o que fixeron para sacarse adiante. Sí, eso non poño en duda. Eso... E cando tiñas máis... carencias... Claro. Cando tiñas máis ou menos 16 anos, coñeces un home, aparece un home na túa vida, pero teu pai tivo algo que ver aí. Sí. Ese foi o... como se foi... non sei, como se fora o flechazo del, non? O flechazo de teu pai? De meu pai primeiro, claro está. É que meu pai, a consecuencia da enfermedade que tiña, xa aos 60 anos deixou de traballar. Entonces, en aqueles tempos, pois pasaba a tarde nun bar, a xogar a partida, como había, e ao mesmo tempo ese bar era a casa de comidas. E en esa casa, pola tarde, pois tamén xogaba a partida co que despois chegou a ser meu marido. Sí. E, bueno, el un día, como eu tiña que ir a buscalo sempre, cando terminaba, bueno, chegaba a certa hora, me dicía, mañana, vai a buscar a teu pai para que non veñan solo para a casa. Eso foi a forma de conocer, bueno, de conocernos en un sentido. Entonces, un día, el acercouse a meu pai e lle preguntou quen era, se eu era neta. E meu pai lle dixo que non, que era a súa filla. E, bueno, aí empezou, claro, meu pai tamén foi un pouco como... veu en él un príncipe azul, como dicía él, porque é que non somos maiores e algún día faltamos, e a min gústame porque é serio,